Se usa un Juanfran Ballesteros Navajas, son de Albacete. El estriño aprende lo galego, pues para poderme chegar a cultura galega dun xeito directo, de primera man, e non ter que achegarme a ela como se fuera un turista. Eu cheguei ao galego a través da gaita. Resulta que, bueno, tiña un amigo que mercou unha, e na caixa, pois, iban dúas gaitas. Entón, pois, el mercou unha pa el, pois, a que lle sobraba, quedeime a eu. Entón, a partir de aí, fun que me cheguei a música tradicional galega. A partir de aí, pois, descubrín tamén a lengua. Ventura Ruiz Aguilera preguntoulle no 19 a Rosalía que si a gaita galega si cantaba ou se choraba. Entón, daquela Rosalía díxolle que a gaita choraba, bueno, daquela polas penas do país. Entón, eu despois de achegarme a música tradicional, de practicala e de disfrutala, penso que podemos dar gracias de que agora a gaita ten a posibilidad de chorar, porque ten unha sensibilidade estupenda, pero, bueno, eu penso que agora é máis sardiñas e viño que outra cousa. Creo que o emprego da lingua é xa non básico, sino todo, para min, polo menos, todo un placer. Supoño que para os galegos, justamente, que sea un placer, bueno, sentirse orgullosos del. Eu diría a ese gaitero que non fala castelán, que non fala galego, perdón, que debería de aproximarse a lingua porque é a ferramenta que ten para poder realmente chegar a facer unha interpretación correcta, porque na música está baseada directamente na lingua. Si obvias a lingua, estás obviando unha parte, vamos, o 70% do que chea a interpretación musical. Entón, se queres tocar música galega, por forza tens que saber como se expresan os galegos. Richtig, ben falado. ¿Con qué cosemos? Con una agulla. ¿Ves cómo sabe? Os amigos do Ben Falado xa coñecen xente de San Petersburgo, de Varsovia, de Budapest e de Tokio que fala o galego. Tamén coñecen xente de Jaén e hoxe acaban de coñecer alguén de Albacete. Todos estes que teñen en común? Pois que son xente moza, brillante nos estudos universitarios, falan tres ou máis idiomas, non teñen devanceiros galegos na familia, pero todos están namorados de Galicia e da lingua galega. E cando se lles pregunta como se produciu o milagre, eles din que é emocionante ver como unha lingua resucita e como un pobo que estaba adormecido se pon en pé. E eles queren participar na festa. Non hai un único camiño para chegar ao galego. Cada quen ten o seu. Juanfran Ballesteros chegou porque lle gusta a música de gaita. Vostede ten tamén o seu. Se aínda non chegou, pero veo Ben Falado, cando lle pete na porta, vai non encontrar Franca. Abur.